28 anos despois de sacar o seu último disco, os Resentidos volven a subirse aos escenarios para presentar o seu último traballo, Nautilus, onde se recollen 12 temas inéditos compostos durante estes anos. É o primer concerto, non, Antón, que facedes en aberto. En aberto, sí. En aberto, e iso é unha boa noticia por dúas partes, non? Primeiro porque que, bueno, pois xa vamos mellorando un poquinho con respecto ao tema da pandemia, non? E, bueno, pois que... E que tamén é o primeiro que importo do son. E por iso moi agradecido. Que marcaron unha época en galego, poñendo a nosa lingua nos primeiros postos das listas dos 40 principais, en ámbitos onde non é nada fácil. Non é nada fácil, aínda hoxe. Non digamos xa hai tantos anos, non? Senón aínda hoxe, pois situarnos, non? Pois toda España e parte do estranxeiro, pois soubo que en Galicia vai o sol de carallo, que Galicia era caníbal e todo iso é a factoría Reixa e os Resentidos, non? A xira arrancará este próximo sábado ás 10 da noite na Praza do Curro, en Portosín. A elección desta vila como punto de partida para a súa volta aos escenarios non foi ao show. E parte da culpa ten este mozo sonense, Antón Romero, que padece autismo. Ele é o artista que coas súas creacións ilustra a maior parte dos videoclips da banda viguesa. Hai 2 anos, en 2019, por casualidade, eu falaba agora con o seu pai, nos encontramos nun hotel de Santiago, estábamos todos ali pasando o fin de semana, e Ave, a nai de Antón, chega a min, me recoñece e me pide, non me pediu un autógrafo, ni me pediu un selfie, me pediu a miña dirección postal. E dixo, bueno, pues claro que te dou a miña dirección postal. E explicoume, voxe mandar unha cousa do meu fillo. E eu recibí na miña casa un folleto da primeira exposición que fixo Antón e quedei realmente impactado por eses dibuxos. Eran dibuxos que eran todos de animais. E cando chegou a hora de facer os videoclips para este disco, tiñamos que facer 12 videoclips e dos 12 hai 9, como este cartel, que levan as ilustracións de Antón. O concerto será gratuito e para disfrutar sentado, debido á actual situación COVID que vivimos. A capacidade da praza estará limitada a tan só 500 cadeiras. Aqueles que desexen ver os Resentidos deberán achegarse media hora antes do comezo da actuación, prevista para as 10 da noite, e rexistrarse. Con iso será suficiente. O concerto do sábado, Antón, vai ser unha homenaxe a ti. Si canto mal, bótame do escenario.